O Dr. Walter Mischel fixo un estudio sociolóxico de seguimento dunhas persoas desde os 4 anos ata máis dos 30, hasta que saíron da universidade e que tiveron o primeiro emprego. Entón, anotou todas as súas actividades, o que fixeron, os seus estudios, as notas que tiveron, e sacou conclusións. Entón, para realizar ese estudio, empezou con unha primeira experiencia. Puriu este grupo de rapaces, de 4 anos, e díxolle: a ver, o que queira un caramelo agora, eu doulle un caramelo agora. O que queira esperar que eu vou facer unhas compras ao supermercado, e o que queira esperar unha hora ou dúas, cando veña eu doulle 2 caramelos. Entón, efectivamente, houve unha parte de rapaces que pensaron que era mellor disfrutar do caramelo agora que depois ou terían ou non. Entón, colleron o caramelo. E houve outros que dixeron: non, eu espero, porque vou ter máis sensacións, vai-me gustar máis se tomo 2 caramelos que tomo un. Pois ben, despois, no seguimento ulterior que tuvo deses rapaces, e incluso no colexio, no posgraduado, na universidade, os rapaces que escolleron os 2 caramelos, esperaron o tempo que fixo falta, foron rapaces que levaron unha vida máis aceitada que aqueles que escolleron un caramelo. Tuveron, en xeral, mellores notas, en xeral, porque houve excepcións, evidentemente. En todo estudio hai excepcións, pero a maior parte, a gran maioría dos rapaces, eu non teño os datos de canto, que porcentaxe exacta, pero foi moi maioritaria o feito que os rapaces que escolleron os 2 caramelos que esperaron tuveron mellores resultados escolares, saíron mellor na universidade, escolleron carreiras máis adecuadas, levaron a súa vida dun xeito moito máis eficaz que os outros. Incluso algúns, os que entre tempo pois tuveron parella ou se casaron, foron máis exitosos nesa parella, foron máis estables e escolleron mellor a parella aqueles que esperaran polos caramelos. Así que o que demostra este estudio é que na vida non se pode ter todo inmediatamente. Aqueles que pretenden ter todo inmediatamente, en principio salen máis mal parados que aqueles que buscan resultados, que esperan, que invirten para o futuro, que pensan que é mellor tardar un pouco de tempo e ter mellores cousas que inmediatamente acceder aos placeres da vida e aos beneficios. Isto é o que di o estudio. Agora ben, cada un tira as súas propias conclusións. Eu, de feito, penso que, efectivamente, sin facer estudio, penso que aquele que reflexiona, aquele que busca con tempo, que lle dá tempo ao tempo, e que se prepara, que non obtén os beneficios rapidamente, sale máis ben parado. Agora cada un que me diga a súa experiencia. Espero aquí.